Aquí cheguei, aquí me mandaron vir, aquí está o meu corazón e se lo quere recibir. Benvido, Budiño, a Voz de Galicia. Moitas grazas, Javi. Pois imos a facer unha travesía pola túa carreira dende os inicios e quería preguntarche, en primeiro lugar, por que a gaita? Porque creo que ti eras roqueiro, se non me equivoco. Creo que nace ao mesmo tempo todo. Eu recordo por que a gaita. Eu creo que teño o primeiro contacto coa música grazas ao meu pai, porque o meu pai era mariñeiro, traballaba no Gran Sol, imagínate, e tardaba moito en chegar a casa, en voltar. E aí un pouco a culpable foi a miña irmán, que se adicaba a gravarnos en cintas de casete cancións para que o meu pai pudese ter no mar escoitarnos, non? O meu pai era un amante da fotografía, gustaballe moito a música e por aí ven un pouco o meu amor pola música e tamén un pouco pola tecnoloxía, isto de gravarse a un mesmo, no? Con 4 anos, creo que queda aí impregnado. E logo o tema da gaita, supoño que nace no pobo onde eu estaba, en Moaña, onde nací, dunha forma moi natural. Ali había, pois, gaiteiros, había bandas de música, corais, primeiros grupos de rock, de jazz, había, e todos se xuntaban de alguma forma no Nadal, a mellor pois no cine teatro, todos dirixidos por Sil Ríos, imagínate, éramos nenos e de repente estabas con toda a xente que non tiña nada que ver contigo, pero facíamos música todos, non? E creo que de aí ven ese... por unha parte, o amor pola gaita, porque era un instrumento que me chamou a atención dende moi pequeno, con tanta forza, no? E tanta enerxía, pero por outra, todas esas outras músicas que estaban detrás, e escoitando os Beatles, e, bueno, como calquera mozo da miña xeración, no? Entón, está todo unido e nacín cos dous polos sempre moi achegados, non? Ti tiveches unha infancia totalmente musical. Lembro que nunha entrevista dicías que non viras V, nin MacGyver, nin ninguna desas series, non? Sí, é verdad, non vi ni un solo capítulo de V. Sí, porque ensaiábamos os sábados pola tarde, toda a tarde hasta prácticamente a noite, e perdíme todas as series. Claro. Todas. Empezas a finais dos 90, nun momento no que a gaita ten unha relevancia excepcional. Naquel momento semellaba que pasara de ser un instrumento tradicional a ser un instrumento da Galicia moderna. Ti como lembras aqueles inicios de teus e de todo aquel movimento de gaiteiros dos 90? Sí, eu chego moi novo tamén viaxando e recordo, pois iso, con 15 anos estar nun festival da Bretaña francesa en Lorient. Aí descubro que creo que podo chegar a ser profesional, no? Porque xente da miña idade de outros países era o seu futuro, que xa veían clarísimo que con 18 anos iban a vivir da música, no? Entón eu chego con a sensación de querer, desde moi neno, moi pequeno, ter un oficio. Este iba a ser o meu oficio e traballar para elo, no? Desde moi pequeno, pois, coincidimos tamén unha serie de músicos novos, moi novos, en Vigo xa, na Universidade Popular, dirixida por Antón Corral, e aí xuntábamos, pois, imagínate, Carlos Núñez, Anxo Pintos, Santi Cribeiro, pois, unha serie de xente que, bueno, eran fenómenos naquel momento e de alguma forma todos tiñamos esa sensación, no? De recoller un pouco o testigo dos músicos galegos que non puderon chegar a ser profesionais e tentalo. Ninguén o tentara todavía, no? De adicarse exclusivamente a nosa música, no? E creo que conseguimos. Claro, non, sen dúbida. Dende dentro percibíase como unha revolución musical ou era unha especie de boom mediático todo aquilo? Sí, e ao mesmo tempo tuvo moita sorte porque si notábamos que os que, por exemplo, os produtores que facían concertos en Vigo sempre pensaban en nós, no? Como esta nova fornada é moi interesante, no? E de repente, pois, convidábanos a tocar con grupos ou de repente, pois, tocar en Castrelos ou este tipo de... coñecer os grupos que viñan de fora. Recordo perfectamente
a primeira vez que podo entrar nos camerinos co grupo Texas de Glasgow, no? E coñecer a Charlene Spiteri e ela agasállame con os bombóns que tiñan ali en camerins, no? E que estou facendo aquí, no? O poder estar vendo a Siniestro en Balaídos con Madonna. Eu estaba en primeira fila vendo ese concerto, no? Que me iba a decir que cos anos iba a poder tocar con Siniestro, con toda a xente que foi parte desa movida viguesa. Entón, fomos moi afortunados porque éramos unha xeración moi nova, con moitísimas ganas, que tiña moi claro o que quería facer, facíamos de gracia e realmente pues, convidábanos a tocar con formar parte un pouco do que estaba acontecendo nese momento en Vigo, neste momento, ¿no? E había a sensación de pertencer a un movimento común ou cada un ia polo seu camiño? Falo de que no tempo estaba Carlos Núñez, Cristina Patos, Susana Seivaren, estabas ti... Sí. Había unha sensación de xeración? Sí que había esa sensación e ademais tiñamos moi boa relación entre nós, teño moi boa relación con todos os músicos da miña xeración. Creo que cheguei a participar con todos, con todas, e foi unha etapa moi bonita, ¿no? Porque sí que había esa efervescencia e nos sentíamos apoyadas pola sociedade, ¿no? Que realmente está pasando algo diferente. Éramos a xeración que veu despois de Milladoiro, de Fusian, ademais, e estábamos moi apoyados tamén por todos estes grupos, ¿no? Eles convidábamos a tocar con eles e, non sei, llevábamos a tabarra, o sea, eu recordo estar nos concertos de Milladoiro nas probas de son, vendo como probaban son, preguntándolle cousas e tratábame sempre de maravilla, ¿no? Que queres saber? A ver, que queres saber desta gaita ou deste instrumento ou deste micro, ¿no? Nos interesábamos todos, desde a posta en escena hasta a iluminación, como sonaba, éramos un pouco frikis. Falas de Milladoiro, a última entrevista, ou unha das últimas entrevistas na Voz túa, o titular era que quería soar como Milladoiro mesturado con Miguel Ríos. Segue sendo o propósito? Ese foi un bo titular, porque eu recordo, pues eso, con 13 anos en Balaídos ver un concerto de Miguel Ríos, pero abría ese concerto Luz Casal e seguía Leño, que eu seguía moitísimo a Leño, era superfan de Leño e descubro a Miguel Ríos aí. Sí que quería ser Miguel Ríos. Non sei se cambiar o titular, a semana pasada estuve vendo a Luz no Teatro Fundación e casi eu quería ser toda a vida Miguel Ríos, pero creo que realmente quero ser Luz Casal, porque deu un concerto tan bonito, tan sentido e con tantos hits, ademais que todos coñecíamos, unha bandaza tremenda. E ela foi a que abriu ese concerto, así que imagínate. Claro. Xa nos primeiros discos, creo que no primeiro non, pero no segundo xa metes electrónica, samplers, había un afán experimentador que no seu momento ti eres como o gaiteiro máis experimental de todos. Había un afán de, non sei, de romper barreiras, de experimentar, de ir un pouco máis alá. Pois sí, todo nace desa primeira grabación do primeiro disco para Laia, fai case 30 anos, eu fui a Madrid co meu ordenador, conseguimos sincronizar o meu ordenador cunha cinta de 2 pulgadas, analóxica, e ademais estaba grabando no estudio no que gravara Radio Futura, imagínate, eran os meus ídolos, ¿no? E conseguimos facer esa transición entre o analóxico e o meu ordenador sincronizando para poder gravar todo por pistas, con claqueta e demais, ¿no? E xa foi pouco despois cando recordo perfectamente o día que en Madrid con ese disco para Laia deronme un premio, o Premio da Música a mellor canción en galego en Madrid. Eu viña desa cea donde estaba pois Isabel Pantoja, Rocío Jurado, Miguel Bosé que me di oye, mándanos o disco que gustaríame que viñeras o programa Sétimo de Caballería, ¿no? que tiña nese momento, que despois ese programa, desgraciadamente, acabouse. E esa mesma mañá, cando eu regresaba do hotel a miña casa, en bus, nesa estación de bus comprei unha revista que se chamaba Future Music, e aí quedei prendado da electrónica, e dixen, o seguinte disco vamos a intentar meternos neste campo que me apasiona, ¿no? E por eso ese segundo disco xa
recordo xa hai un fichaje cunha multinacional, o primeiro disco fixen eu pedindo un crédito no banco, no? E xa o segundo, nun concerto meu na Riviera en Madrid, precisamente, veñen os de Virgin, ven o concerto, chámame, queremos ficharte. Empeza a soñar, donde queiras gravar, con quen queiras gravar, eu non daba crédito, no? E ter a posibilidade de facer ese disco en Madrid, nun dos estudios máis importantes que había nese momento, era Red LED, no? E recordo outra anécdota, estar grabando o disco Arredor, e o dono do estudio me importaríache deixarnos o estudio pola tarde porque vai vir David Gilmour de Pink Floyd a gravar unhas guitarras, e digo, como pode decir que non a eso? Podo poñer un café nese momento, no? Era unha cousa como máxica, no? Poderlle ceder a miñas horas de grabación a David, no? Normalmente cando as músicas que veñen do tradicional e que teñen creadores como a ti que queren eso, mesturar con electrónica, con cousas, digamos, o pasado e o presente, xeran tensións que ás veces tamén xeran críticas. Non sei se no seu momento ti veches críticas por eses pasos adiante. E se estuve non as sentía, porque sempre sentíme como moi querido pola profesión, no? por compañeiros, e ademais sei de onde veño, no? Veño da música tradicional, pero ao mesmo tempo a tradición non é un museo, a tradición construíse cada día e realmente é un motor para a creatividade, eso é indudable, no? E é como unha materia viva na que podes experimentar e crear novas sensacións. Para min iso é a tradición. Entón, con esa sensación tes toda a liberdade do mundo, no? Cando estaba na escola de jazz en Vigo, despois de pasar esa etapa da Universidade Popular, cos instrumentos tradicionais e a música tradi, sí que quixen estudiar esa parte do jazz, e os meus profes todos estudiaban en Berkeley, en Boston e demais. E unha das mellores leccións que me deu Clement, que era o meu profe nese momento, decíame, non sabedes o bonito que é ter unha folla en blanco diante para poder crear algo novo, no? Experimentar, e a emoción, o sea, é emocionantísimo poder ter diante nada máis que unha folla en blanco, para ter toda a liberdade do mundo para crear algo novo, no? E iso quedoume moi grabado, e aí empecé a compoñer realmente e a escribir todo o que quería compoñer para, por exemplo, pasarlle aos músicos e que poderan tocalo, no? Eso foi unha etapa moi bonita tamén. Este boom do que falábamos dos gaiteiros, durou un lustro máis ou menos, no cambio de século xa pasamos a outras historias. Non sei se houve unha certa sensación de decepción, de que xa non estaba o foco ali. Como viviches ti? Eu creo que unha das leccións que vas aprendendo ao longo dos anos é evitar as frustracións, no? Que lle diría eu ao Budiño que empezou con Paralaya? Arrisca, falla todo o que podas, no? E non te frustres nunca por lo que tes na mente, no? Entón, co tempo vas percibindo que menos frustración e máis vivir o momento, no? Entón, creo que sempre vivín con esa sensación de facer cousas moi interesantes e moi chulas, e de alguna maneira mainstream naquel momento, que era poder tocar, pois, que ao longo dos anos tuve moita sorte, sempre o digo, no? De poder viaxar moito e de repente atopaste nun país como México, e para eles é emocionantísimo descubrir unha gaita co estilo que estaba facendo nese momento, pues, como máis actual, máis moderno, e que eles encaixaba tamén moi ben, no? E recordo, pois, esos concertos, por exemplo, na Praza do Zócalo, na Praza da Catedral, con 50.000 persoas tocando. Eso é increíble. Ou estar en Noruega tocando nun espectáculo eu só para 40.000 persoas nun lago con fogos artificiais e estas cousas, no? Foron momentos moi chulos e que vivín con moita intensidade, e agora estou facendo outras cousas tamén, no? Creo que hai espazo para todo o mundo, as xeracións novas que veñen poder experimentar todas esas sensacións é moi bonito, e eu creo que o están facendo ademais as novas xeracións. Claro. Estou moi contento con iso. No disco Fulgor cantas por primeira vez.
non sei, cantos anos tardaches en empezar a cantar, pero creo que lembres ese momento e sobre todo como dá o paso adiante de darlle voz á súa música. Eu diría cantos anos tardei en volver a cantar, porque foi onde empecé, ¿no? Coas cintas de cassette do meu pai, que cantábamos cancións, chapurreábamos en inglés, as cancións do momento e algún canción en galego tamén. Sempre un pouco tuve na mente, porque todos os discos convidaba amigos e amigas a cantar cancións, melodías miñas, e ofrecerlle esa posibilidade de colaborar facendo letras, por exemplo, con Mercedes Peón, e con moitos outros amigos, ou pedir letras a amigos como Carlos Blanco, con unha canción con Antonio Zambuxo, e toda a xente que gravaba nos meus discos acababa me dicindo: Budi, o borrador que ti me pasas cantando ti para que eu cante esta canción, por que non a cantas ti? E digo, pues, non sei, porque non me atrevo, non estou preparado, non sabía, non? E foi progresivo, non? Todos os convidadas decíanme eso, ata que un día, bueno, pues, coincido con o meu querido Narf, que non está xa con nós, e el deume o último empujón hacia a piscina. Estábamos no Niágara, en unha xira que eu facía en Canadá, convidei a Fran, e ali mesmo no Niágara, recordas a peli de Superman, cando cae o neno, e pues, aí xusto estábamos os dous, e el me di, Budi, tes que cantar, tes que lanzarte e tirarte a piscina e gravar un disco ti cantando. E aí tomei a determinación de, bueno, o próximo ano e medio vou dedicarme a coller o piano e empezar a probar e letras e empezar a crear un disco do que estou moi contento. Foi un pouco o inicio desta nova etapa de poder cantar e poder expresarme. Date conta que a música instrumental só instrumental, lóxicamente, e cando aparece a letra e bueno, pois a forma máis permite que a canción teña unha historia e sexa unha forma máis narrativa, non? E apetecíame moito entrar nese terreo. Cambia o directo desa maneira, non? Cambia a maneira de estar nun escenario. Sí, aínda que a miña aposta sempre foi como moi roqueira, non? Moi roqueira non pola estética, sino pola actitude, non? Recordo moi ben unhas palabras que me decía Segundo Grandío de Siniestro, cando tocaba o baixo en Siniestro, estábamos no seu estudio, e me decía: Budi, que a xente do folk non ensaya, tedes que ensayar. Nos con Siniestro ensayábamos todas as semanas, sí ou sí, en moitas horas, non? E iso dá unha actitude e dá unha presencia e dá unha proxección como banda que o público vai non coller a primeira. E esa lección collena, pero fai moitísimos anos. Hai que ensayar. Bueno, despois chega Brancavela, en o que hai unha exploración de novas sonoridades, non? Fálame dese paso, non? Porque aí, con Fulgor, parece que entras nunha dimensión pop, pero con Brancavela é como se volveras atrás, pero ao mesmo tempo hacia adiante, non? Creo que sí, esa é a clave, ¿no? Voltar a romper o meu esquema, ¿no? Volver a coller unha folla en blanco, ¿no? Como me decían nesas primeiras clases. Non quería repetir outro disco, ni cada disco que fago intento facer algo totalmente distinto que principalmente me sorprenda, eu sexa o primeiro sorprendido, ¿no? E con Brancavela, pois sí, retomei esos primeiros anos de adolescencia, onde eu tocaba para os grupos de baile, ¿no? E pasaba máis tardes observando como se facían as rodas, como a xente bailaba, que eu de bailar ben pouco, pero sí que pasábame todas as tardes tocando para eles e para elas. De alguma forma, Brancavela, o leitmotiv deste disco é voltar a tentar meterme nos ritmos galegos, nos 6x8, nos 3x4, algúns 4 tamén, nos 5x4, investigar moitos ritmos e moitas armonías, tentar que fose un disco tamén, nun principio iba a facelo eu só, con máquinas, e finalmente no último momento decidín que eso non podía ser, e acabaron colaborando pois como 40 ou 50 persoas. É o disco onde máis xente colabora, non?
estou moi contento de colaborar con xente que tanto quero e que participou e que me deu tanto tamén ao mesmo tempo, no? Tanto cada grabación que fago é un aprendizaxe, no? É moi interesante. Este disco xa aparece nun momento no que na música galega hai unha especie de revolución. Hai xente que fala de que é unha revolución como a que foi a dos gaiteiros no seu momento, que semella, bueno, que hai un antes e despois do boom tan xugueiras, non? Ti como músico veterán, como viches esta nova explosión de artistas que hai en Galicia agora ao redor do fenómeno tan xugueiras? Pois era algo que agardábamos todos de alguna forma, que o ciclo tiña que mudar. Cada 20 anos suelen mudar os ciclos, no? É moi interesante tanto a diversidade como a liberdade de creatividade, no? Que hai neste momento. Tantos estilos diferentes cantando en galego, no? Pareceme moi enriquecedor e sigo, ademais, habitualmente as novas músicas que se están facendo, as novas propostas, e estou encantado porque, ademais, aprendo moitísimo da escena, de como viven, de como conectan co público, no? Realmente, eu recordo esas primeiras entrevistas que facía co disco Paralaia e preguntaban por que conseguides levar xente nova ao público novo, aos festis e ás plazas dos probos, no? Ocurríaseme que a xente nova quere ver xente nova en riba do escenario, no? Non quere ver xente que fai música para os seus pais, quere ver xente dunha xeración 10 anos arriba, por exemplo, no? E realmente iso que está acontecendo agora, e foi o mismo que pasou antes e o mismo que pasará dentro de 20 anos, no? Entón é moi bonito estar no medio, observalo e disfrutalo tamén. Claro, creo que quería preguntarse por iso, se en certo modo hai un déjà vu respecto ao que pasou nos 90, ou é un fenómeno distinto, na túa opinión? No, é un ciclo que se repite, pero con outra xente, con outras formas de conectar, e con máis diversidade e máis liberdade, moita máis liberdade nos textos, nas propostas escénicas. Estou moi contento co que está acontecendo. Sí. Subliñas eso da liberdade, por qué? Gústame como as crianzas, a xente moi nova, pode estar cantando unha canción en inglés e unha canción en galego sin ningún tipo de presuizo. Antes eso non acontecía, non? Ou cantabas en galego, ou cantabas en castelán, ou cantabas en inglés. En este momento, os nenos e as nenas pequenas están cantando unha canción de calquera, de Mondra ou de Fillas, ou incluso miña, un Dragón de Pé, no? Que fixe unha canción para nenos, e de repente están cantando calquera outra artista mainstream, en inglés, en castelán, en cualquier outro idioma, e iso é fascinante, no? No vosso momento a gaita era o símbolo desa modernización. Agora parece que o relevo o tomou a pandeireta. É a pandeireta o símbolo da Galicia musical moderna deste momento? Eu estou con todos os instrumentos, coa voz, coa pandeireta e coa gaita, convivo ao mesmo tempo sen ningún tipo de presuicio, porque empecéi tamén tocando a pandeireta dende moi novo. O que sí non se me deu foi o baile. Tentei, non? Teño ritmo, pero bailador non son. Pero sí que eu convivo son máis de convivir ao mesmo nivel coa pande que coa gaita e o canto, non? Son os tres elementos moi potentes na nosa tradición, non? Claro, pois agora hai que bailar. A maioría das propostas destes novos artistas ten corpo de baile. Ti no espectáculo de Brancavera tamén tiña un componente coreográfico. Sí, e dou uns pasiños aí en 5x4, que é bastante complicado, pero conseguín facelo. E sí, algúns pasiños dou e prometo que este verán, bueno, non prometo nada, pero intentarei dar un paso de muñeira, sí. E non sei, xa que tes unha trayectoria ampla, ves que estes ciclos se repiten, como dicías antes, non sei que deparará o futuro teu e de toda a escena galega en xeral.
futuro incerto, non? Eu creo que volverá a haber outros ciclos, pero con xente, pois, xente moi preparada, con novas propostas e investigando por outros camiños e, sobre todo, desexo que haxa moitas follas en blanco para crear, que é donde eu realmente síntome cómodo, non? E admiro a todos os proxectos novos que crean músicas, que crean letras, non só na música tradicional, ou na música que vendo tradicional, sino noutros estilos, non? Sigo moitos outros estilos e interésame todas as creacións novas e con cousas bonitas que decir e interesantes. E xa para rematar, no teu caso, Brancavela é o último capítulo discográfico, e non sei que deparará este futuro e, sobre todo, en que estás metido, porque hai algúns concertos aí na xenda. Conta-me un pouco a túa situación e non sei se hai xa un novo proxecto en mente. Si, sempre hai moitas ideas, non? Outro día estuve repasando e teño como 95 cancións publicadas, non? De 8 discos, todas miñas, exceptuando 3 ou 4 que son melodías tradicionais, non? Que quixen agasallarme e facelas en algún disco. Estou tamén con producións, estuve traballando con Uxía, Malvela e Mondra para esa canción de Magín tan chula pola rúa de San Pedro. Agora acabamos de sacar unha colaboración con Guezos tamén, que estuve producindo con eles todo este ano. Estou nese momento tamén de producir outras bandas, outros artistas, preparando lógicamente a nova xira de Budiño para este 26, tamén con miras no 27, que será o 30 aniversario de Paralaia, dese primeiro disco, e aí poden pasar cosas tamén especiais e estamos tamén preparando ese futuro incerto. Perfecto, pois nada, Budiño, un placer estar aquí contigo falando. Pois nada, seguro que nos vemos este verán en algún concerto. Segurísimo. Moitas grazas por convidarme e un placer compartir contigo este momento.